Os populares de Noia demostran que PSOE e Marea Cidadá tamén pagaron gastos de hostalería con cargo ás achegas a grupos. Freire define a situación de campaña de difamación cara ao seu partido. Hai un mes saltou a polémica co PP de Noia logo de que saíran á luz gastos de 30.000 euros para pagar cervexas, xantares ou copas. Esta mañá, o responsable da agrupación local, Santiago Freire, presentou facturas parecidas rexistradas polos grupos do PSOE e da Marea. Distintos grupos fixeron igualmente gastos en hostelería, están as facturas para poder acreditalo, do Grupo Socialista, da Marea Cidadá de Noia e de outras formacións políticas. Non é unha cuestión que sexa exclusiva do Partido Popular, senón que todos os grupos fixeron gastos en hostelería e noutros servicios para xustificar a asignación de grupo político. Estas cuantías, como calquera pode entender, non se facturan ao Concello, senón que se facturan a esas agrupacións municipais en base á subvención que teñen concedida para eses fins. E cada grupo prioriza e marca en que debe gastar a súa asignación, segundo apuntou Freire. Manter reunións con a xente, convidalos a un pincho e facer reunións explicativas e informativas para presentar determinadas propostas e proxectos, pois é un dos usos establecidos. Así como tamén se adica unha parte desa cuantía ao aluguer do local ou da sede da agrupación municipal e a outros gastos de funcionamento de carácter ordinario. Chama a atención que dende fai moito tempo estas asignacións están establecidas antes de que eu tivese responsabilidade no goberno de Noia. Lamentou que agora que se queira crear unha polémica dunhas accións que tamén realizaron PSOE e Marea, algo que comprobaron logo de facer un análise das xustificacións presentadas polos diferentes grupos dende 2018 ata a actualidade. Hai unha cuestión especialmente chamativa por parte de Marea Cidadá de Noia, utiliza empresas vinculadas á propia Marea Cidadá e a Manuel Seijas Camaño, e isto non o digo eu, calquera pode velo nos membretes das facturas emitidas, donde a asignación de grupo político é facturado por empresas vinculadas á Marea Cidadá de Noia, a Manolo Seijas ou a integrantes desa candidatura. E tamén hai facturas emitidas por parte da agrupación socialista que son facturadas por esa mesma empresa. Polo que sostén que os representantes destes partidos amosan unha dobre moral. Entendemos que esta é unha campaña de difamación, de descrédito contra o anterior alcalde e contra o grupo municipal do Partido Popular. Insisto, parece moi chamativo que se cuestionen determinados comportamentos cando outros están facendo exactamente o mesmo e así o podemos demostrar. E, por tanto, creemos que corresponde a esa campaña de descrédito que intentaron facer dicindo que o Concello tiña unha situación económica precaria, que non é verdade tal como trasladan, intentaron en todo momento e siguen intentando desacreditar a xestión do anterior goberno e proba delo os logros e os investimentos conqueridos e a situación real do Concello con un período medio de pago a provedores dentro do período medio legal, sin débeda financiera con entidades bancarias e con unha xestión responsable ao longo destes últimos anos. Freire apuntou que hai preto dunha vintena de facturas por pinchos, embutidos ou menús por parte do PSOE e en Marea por importes que oscilan entre os 90 e os 650 euros.